Bienvenidos a todos y a todas a un nuevo programa de Cinefilia. A semana pasada fixemos un repaso das películas máis esperadas neste 2021. Hoxe falamos das series. No 2020 deronse por perdidas case a totalidade das películas programadas ao principio do ano en salas. Por outra banda, aumentou o consumo en streaming e as plataformas digitais tiveron un incremento de usuarios e facturación moi considerable. Netflix, por exemplo, no 2020 aumentou cun 45% os seus usuarios e HBO chegou a facturar o 52% máis que no 2019. Coa excepción de Filmin e de outros portais cun catálogo maioritamente cinematográfico, as series de televisión son o contido principal destas plataformas. Debido ás novas restricións que entraron en vigor o pasado 27 de xaneiro, os cines galegos, incluído o Galicine Pontevella de Ourense, permanecen pechados. Mentres esperamos que a situación mellore, podemos disfrutar xa de novo contido seriófilo nas plataformas digitais. E moito máis será o que chegará ao longo deste 2021. Snowpiercer is dead in the water. You will comply with Mr. Wilford's demand, or we will disconnect and leave you here to flounder. Xa están disponibles online dende xaneiro os primeiros capítulos da segunda tempada de Snowpiercer. A serie segue os sobrevivintes dunha nova era glacial que habitan nun tren en continuo movimento. Snowpiercer inspíranse na película de Bong Joon-ho do 2013 e na novela gráfica de Rob e Rochette. Your mother's been impersonating me out there. He's the one who saved me after you left me. Wilford's got a plan. We need to hit him before he hits us. Snowpiercer breached the door. I can't disconnect. We're stuck together. The tail is not the tail anymore. It's a border. 7 years we've been trying to get out of this place, and now it's finally worked something. How's your train, Leighton? Passengers are starting to show cracks. Old divides run deep. Mr. Wilford doesn't just want control of his train. He wants control of all of you, body and soul. What's that look like to you? Wilford was dead. What are you, Tango and Cash? No, Tango and Cash were narcotics detectives. Oh, I'm sorry. You do realize neither one of you are cops, right? I thought we were the good guys. We try to be. There's one thing I do know for sure. You can't run away from your problems. Sempre en Netflix podemos atopar a terceira tempada completa de Cobra Kai. Esta serie, moi popular, é o sequel tardío da saga de Karate Kid, cos mesmos persoaxes. Cobra Kai é un produto moi entretido, que mistura sabiamente comedia e acción, e funciona moi ben grazas ao efecto nostalgia. Una serie que, sen dúbida, convértese en imprescindible para os que foron rapaces nos anos 80, pero que tamén queda moi anclada no presente, sempre sen perder a autoironía. Oh, shit. It's all right, you felt like a champ. Mr. Miyagi taught me everything you knew. Let us find out. Sometimes when I write, I lose control. Only you would show up at a party looking like a raccoon. I'm not here for the party. Come on, I need to know. What did you think of my poems? Tell me. I loved them. O éxito de Apple TV volve cunha segunda tempada que fará felices os amantes da literatura e das series históricas cun toque postmoderno. Dickinson é un biopic sobre a poeta Emily Dickinson que explora as ideoloxías políticas e as tensións sociais da época. Ademais, pon o foco sobre os conflitos familiares e de xénero que sufriu a autora. Fame. How do you want to be remembered? ¿Y qué
hace una chica soltera como tú deambulando por esta casa tan grande? En realidad estoy casada con un hombre, uno humano. Wanda. Bruja Escarlata e Visión, a primeira serie co selo de Marvel, chegou a Disney Plus hai un par de semanas. A directora de Time e guionista de Capitana Marvel e Viuda Negra, Jack Schaffer, ofrécenos una originale e extravagante viaxe no mundo das sitcoms, combinando diferentes estilos e formatos. Protagonizada pola parella Elizabeth Olsen e Paul Bettany, Bruja Escarlata e Visión é unha miniserie onde as cousas nunca son como parecen. Aquí pasa algo raro. Wanda, ¿me lo tienes? ¿Qué están haciendo contigo? ¿Han venido a ayudarnos? Este es nuestro hogar. Pues luchemos por él. En HBO podedes disfrutar de novísimo contido seriófilo. A segunda tempada da extraordinaria playlist de Zoe xa está disponible. Creada por Austin Winsberg e protagonizada por Jane Levy, a serie é unha traxicomedia musical onde a protagonista ten a capacidade de traducir os pensamentos máis íntimos das persoas a través de cancións e números musicais. All I see is a bunch of mostly white people drinking overpriced coffee. It's between you and one other person for this job. It is? Why are you so distracted all of a sudden? All I do is win, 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 no matter what. Got money on my mind, I can never get enough. And every time I step up in the building, everybody's hands go up. Because of this new ability, I discovered that my best friend is in love with me. It's true, I'm a sucker for you. What? Outra serie onde a música é protagonista é, sen dúbida, Euphoria. Aquí cun corte máis perturbador e psicodélico, ao estilo de Gaspar Noé. Este asombroso remake estadounidense da serie israelí homónima tivo un episodio especial dedicado ao persoaxe de Jules, que se estreou o 25 de xaneiro, pero ao longo do 2021 chegará a segunda tempada. I can't rest. Sempre en HBO, ao longo do 2021, chegarán os novos capítulos da serie O Conto da Criada. A tempada número 4 desta exitosa distopía inspirada no libro de Margaret Atwood e protagonizada por Elizabeth Moss poderá verse probablemente a partir de mediados deste ano. Pero no 2020 chegaron algunhas novas imaxes que deixan imaginar cal será a dirección revolucionaria que collerá a serie. It's not safe anywhere. We should all just leave. These women deserve to be helped. But I can't do this alone. Blessed be the squad. She is out there planning who knows what kind of atrocities to visit upon our righteous nation. I never allowed myself to see her for what she clearly is, beyond redemption. What happens in the next few weeks will determine the future of this country. We're just getting started. Ainda non ten data de estrea, pero sí chegará ao longo do 2021 a nova tempada de Stranger Things.
Na cal, seguramente, aclararase o misterio de como Hopper, un dos protagonistas, chegou ata Rusia. Outra serie de éxito de Netflix, Sex Education, chegará con novos capítulos ao longo do 2021. A rodaxe tivo que suspenderse en diferentes momentos durante o ano pasado, pero por fin chegou a concretarse. Nestos novos capítulos descubriremos como evolucionarán as relacións entre Otis, Maeve e os seus colegas de instituto. A young thespian, with a nod to Shakespeare. Dr. Jean Milburn, a pomegranate, a symbol of fertility. Ah, the pièce de résistance. Eric and Adam, I wonder what is in store for these two cherubs. Well, I suppose you'll have to find out in season 3, won't you? There is one rule between our people. One law. Os 6 capítulos adicionais da tempada 10 da serie The Walking Dead verán a luz en marzo, mentre a finais de outubro chegará a tempada número 11. A 11 será a última tempada desta exitosa serie, que chegou por primeira vez ás pequeñas pantallas no 2010. Os outros spin-off de The Walking Dead verán a luz tamén este ano, así como as 2 películas inspiradas no cómic de Kirkman. E una nova serie protagonizada polos persoaxes de Daryl e Carl. Fear is dangerous. It can drive us apart again. Did I tell you about crossing my border? Voltamos aquí ao plató de Cinefilia. Hoxe temos connosco a Carlos Urban, realizador alaricano. Que tal, Carlos? Benvido a Cinefilia. Moi ben, graciñas. Amigos, aí vene. Aquí estamos. Aquí estamos, sí. Ti chegas un pouco do mundo da publicidade, és un realizador que eu diría casi factotum, porque ti fas de operador de cámara, de montador, de director de fotografía, bueno, e tamén cubriches diferentes facetas no ámbito do audiovisual, ademais da publicidade, tamén és documentalista, etc. Pero como empezaches exactamente, como empezou a túa carreira no ámbito profesional e no audiovisual? Bueno, empezou con 16 anos que me gustaba a fotografía e merquei a miña primeira cámara. Antes de eso tiña que traballar para mercala. Gustábame o que era audiovisual, pero dediqueime ao que é a publicidade. Unha vez que estive vivindo e traballando en Holanda durante 35 anos, unha vez que cheguei aquí a Galicia, pois quixen facer eu de todo, non? Pasar de crear campañas a tamén producilas e realizalas. Eso foi un poquinho o paso de querer tocar todos os tramos, máis que nada por interese, porque me gusta. E ti traballas tamén moito co branco e negro, que é unha das características dos teus traballos. Por que elixes esa? Sempre depende da túa experiencia como fotógrafo anterior ou de outras cosas? O tema do branco e negro ten 2 facetas. O primeiro é porque con branco e negro eliminas todos os errores de color, de cor que lle podas meter. Eso foi o principio, non? Segundo, gustaba moito o traballo de Antón Corbain, que sempre levaba o branco e negro por diante. E o branco e negro o que ten tamén é que ao minimizar todo o cor influye moito. Entonces o branco e negro quedaste ca esencia, quedaste como ca liña da comunicación, quedaste ca historia máis que con outra cousa, non? Gústame. E no ámbito publicitario, algún traballo en especial que lembras con cariño, algún proceso creativo que te aportou máis que outros, ou algún traballo en especial que queres? Como me gusta moito o documental, intento meter esa narrativa de documental nos traballos comerciais, non? Un deles é con Aceites Abril, que traballo moito, era pois tamén contar a historia detrás do uso dese aceite con grandes chefs, etc. Non?
un dos traballos que me gustou moito, que lembro con moito cariño, foi levantarse ás 3 da mañá, ir a onde fóramos, a Marín, montar un barco, ir a pescar, pois para facer, pues nada, un peixe, non? Pero todo ese traballo documental a min gustame. Gústame porque mostras un poquito a esencia da marca, a esencia do traballo do cociñeiro, máis que un traballo meramente publicitario, non? Sí, máis documental da empresa, quizáis, non? Sí, tamén, claro. Que é o que facía, por exemplo, hai nombres célebres de cineastas, Hermano Olmi, o célebre cineasta, empezou facendo precisamente documentais pola empresa pola cal traballaba, que era unha empresa de electricidade, empezou, digamos, a utilizar o medio audiovisual adentro da empresa a través desos documentais. Lembra que eu son publicista, entón desde a publicidade collo a cámara, entón ese coñecemento da publicidade, ese coñecemento da imaxen e de como poder transmitir certos valores non podo perder, teño que utilizalo, non? Entonces non son nin un cineasta, nin son un creador de pezas audiovisuais en xe, non? Son un publicitario, un publicista que fai traballos audiovisuais. Pero sempre co intento de crear unha historia, de contar unha historia, sempre cunha historia, sí, totalmente. Non é, a ver, a veces a imaxe se utiliza para masquear un produto mediocre, non? Para empezar, eu traballo só con aquelas empresas que teñen un produto que eu apostaría por el, e busco a historia detrás do produto. Entonces, cando faz eso, vas directamente á esencia da marca, non? É máis fácil facer o que son documentais cortos, aunque teñan ese valor comercial, non? Ou de publicidade, non? E hai outro proxecto no cal tamén estás a traballar, que é The Art of Rural Living, non? Fálanos un pouco máis en profundidade deste proxecto en un termo interesante, porque claro, Carlos Urban, pero eso no rural, non? Que Carlos Urban, o nome Carlos Urban naceu cando eu estaba en Holanda, traballaba moito en ámbitos máis metropolitanos, con grandes empresas e tal. Unha vez que cheguei aquí a Galicia, fai 15 anos, pois costoume, pero conseguín amar a Galicia e conseguín querer ou entender tamén o rural. A miña perspectiva do rural era outra, era unha perspectiva moi enxebre, moi de traballar no campo, etc., non? Que tamén o é. Pero a outra parte do rural tamén é, cada vez máis penso, o rural moderno, o rural de xente creativa, o rural da muller, etc. Entón eu quixen, de alguna forma, unha vez que eu comprendín o rural e que o agarrei, pois quixen transmitir ese rural que eu vexo a demais xente. Entón fago pezas moi cortiñas, mostrando o rural, sobre todo en Ourense, porque é onde estamos é o que máis fácil me fai, non? Utilizo a miña parella para eso, como imaxe, porque unha cousa é mostrar o rural, outra cousa é mostrar o rural con un personaxe dentro, non? Gústame, ademais viaxamos, coñecemos xente, son moi dignas de ver, son pezas cortas, pero moi dignas de ver. Donde, por exemplo, o espectador de Cinefilia pode ver os teus traballos? Bom, a día de hoxe todo está nas redes sociais, non? Entón, eso está en YouTube, a forma de velo sería a través do meu canal en YouTube, que sería The Art of Rural Living, que o puxemos en inglés porque queremos chegar máis aló de solamente Galicia e España, non? Entón, por eso, facémolo o nome en inglés, vamos. E falando da tua faceta como documentalista, a parte deste proxecto multidisciplinar de Art of Rural Living, tamén estás a traballar nun proxecto documental tamén relacionado co rural e coa profesións do rural, non? Exacto. Fálanos un pouco máis deste proxecto. Bueno, isto foi unha historia que me chegou a través dun rapaz con quen traballara antes no Ribeiro, me contara que os seus pais iban parar de traballar, non? Que tiñan un forno de fai 35 anos e que esa actividade iba a parar, pero non só iba a parar, senón que o forno iba a pechar. Entonces, parecíame unha historia moi digna de contar, porque entra todo
entra a faceta do rural ou da España vaciada, non? Entra o tema do rural, entra o tema sobre todo da muller no rural, porque a súa nai era que estaba traballando no forno día tras día tras día. De alguna forma eu quixen captar esa historia dunha forma moi digna e unha forma moi respetuosa hacia eles, tamén hacia os fillos, porque os fillos non siguen ca tradición, non? Por que non siguen ca tradición? E iso pois, resultou nun documental curto, pero moi bonito e moi digno. Penso que algún que outros lle fará chorar, porque a historia é moi bonita. E é moi actual tamén. É moi actual porque estáse pechando moitos fornos, outros, a ver, a parte da historia tamén é que ese forno pecha, pero outro forno abre, porque tamén hai xente nova que ven da cidade, como viñen eu, que lle gusta o rural e que abre no rural, pero eses traballos artesáns estánse a perder porque hai moito traballar. A mesma personaxe tamén o di, non? É moi romántico dende fora, o tema neste caso é un forno de pan, non? Un pan de cea, é moi romántico desde fora ver o pan e a artesanía e tal, pero hai que levantarse todo o día cedo, hai todos os días esa incertidumbre de que se o pan vai sair ben ou non vai sair ben. Tens que traballar moito de noite, non? Claro, libras un día o ano, os rapaces tamén din, bueno, eu os meus pais vía pola mañán ou pola tarde, pero non me axudaban cos deberes, etc. Non? Entón, deixa ver esa parte do rural, pero esa parte da artesanía e esa parte que se está a perder un pouco, non? Entón, eu quixen captalo desde un punto de vista que é o meu, non? Que por certo non utilizo blanco e negro porque quixen esforzarme e meter un pouco de cor, porque as cores son un pouco apagadas, é un poquito a asignatura miña. Ten certa, digamos, tradición do blanco e negro, casi, certo ADN do blanco e negro. A ver, Galicia é un país moi bonito, moi fermoso, pero é un país que está no norte, que chove moito, temos 100 palabras para a choiva, non podemos, desde o meu punto de vista, temos que abrazar os cores apagados. Non é, por definición, un cor apagado non é por definición depresivo, tamén pode ser moi bonito, non? A min gusta ir un pouco por aí. Bueno, logo depende tamén da época do ano tamén. Tamén, claro. Eu sempre digo que hai diferentes verdes nas diferentes provincias de Galicia. O verde orensán, que é moito máis brillante que o verde de Lugo, por exemplo, ou de Santiago, non? E para rematar, así, queres recomendar alguna serie ou alguna película que viches hai pouco aos nosos espectadores de Cinefilia, algún documental, ou mellor? O último documental que vin foi de Martin Scorsese, que é unha cidade que se chama Nova York, non? O supoñamos que Nova York fose unha cidade, non? Con Fran Lebowitz, non? Exacto. A serie de Netflix. Exacto, e gustoume porque din que no documental o realizador non pode sair, non? Porque si pode ter o seu voto, si pode ter o seu sello, pero non debería de sair, non? En este caso, Martin Scorsese si sae, non? Entonces, por eso gustoume. E gustoume tamén porque mostra a cidade, eu que estou nun tempo que me gusta tanto rural, pois lévame de volta nos tempos que eu estaba tamén nunha gran cidade, non? Entonces, nada, gustoume por eso. Pois moitísimas grazas, Carlos, por estar connosco. A ti. Cando tes máis evolución sobre o teu último proxecto tamén, pois voltarás aquí ao plató de Cinefilia. Pois moitas gracias. Cando este a última jornada, pois xa te chamo e xa vemos xuntos, vale? Gracias. Graciñas. Debido ás novas restricións, as salas de cine galegas permanecerán pechadas ata que a situación sanitaria mellore. Nós, mentras tanto, seguiremos informando sobre as últimas novidades que chegan dende as plataformas digitais. Neste ano, no que quedaremos sen as celebracións do Entroido, os responsables de Mar de Terra decidiron publicar gratuitamente o filme en internet. Mar de Terra, dirixido por J.A. Blanco, é unha viaxe emotiva on the road do artista Kepa Junquera, no corazón dos entroidos máis representativos da provincia de Ourense. O filme, que tivo a súa estrea oficial no OUF, xa pode verse en Vimeo.
Moitas grazas a todos e a todas por seguirnos e moitas grazas tamén ao Cineclube Padre Feijóo por acollernos. Vémonos a semana que ven, aquí en Telemiño. Mentras tanto, como sempre, buone visioni!